Aquí ten que vir o seu número. Viche con B ou con V? E se miras ti por un lado e polo outro? Vale. Nada. Que facemos? O que debe ter o número do bichi é o trosma, non? Vouno buscar. Vou comezar polo O. Tan animal como vai vir o trosma na guía de teléfonos? E logo non? Non. En todo caso virá trosma O. Como as pelis do videoclube, non? Padrino, el. Guerra de las Galaxias, la. Hostia, claro. Nada. Deberon no borrar por non pagar. Fijo, corrata que é, fijo. Hostia, é oñaca. Vale. Nada. Estou pensando eu que o que pode ter o seu número é o Xulio. Que Xulio? Xulio. Xulio Maqueira. Hostia, Xulio Maqueira, claro. O que vive na avenida de Generalísimo pé do estanco no número 14. Ese, ese. Non creo. Si non ven na guía o bichi, nin ven o ñaca, nin ven o trosma, que os coñece todo o Cristo bendito. Vai vir o Maqueira, que é un pringao. Ten razón. Vaya merda esto das guías. Non vale para nada. Ay, a ver si voy a volar a hacer algún día.